Ola chavales, bueno, somos Rian e Ainhoa, xa nos conocedes de Fálame Sempre. Nada, estamos aquí hoxe, sábado 17 de agosto, na feiriña de Outes, e imos conocer un pouco dos postos que hai aquí, dos comercios locales, e imos ir un por un a ver que nos conta. Bueno, o primeiro posto que temos nada máis entrar na feiriña é o de Humberto, que nos vai contar un pouco sobre o que ten aquí e demais. Sí, xa podemos ver que ten aquí libros, pero non sabemos se ten tendas, senón como funciona isto, Humberto. Bueno, somos unha compraventa de libros de segunda man, non temos tenda, dedicámonos a viaxar por diversas feiras de Galicia e vender os nosos libriños. Que che parece esta feira, a feiriña da Serra de Outes? Pois a verdad, levo vindo varios anos e é moi boa. O ambiente é estupendo e sempre nos vai ben. Bueno, alégrame moito, nós somos aquí chavales do pueblo e alégranos que nos dixas eso. Pois a verdade é que de feito este ano fixemos moi poucas, pero esta non a perdemos nunca. Eso justo me escoitalo. Que Moitas guai. gracias, Humberto, que Moitas todo vai gracias. ben. A vos. Que tal? Bueno, estamos aquí con María e José e nada, vai nos comentar o que se dedica tamén. Eu teño unha tienda que vendo periódicos, revistas, regalo, papelería, un poquinho de todo. Como se chama esa tenda? Pimpiniño. E a ver, a onde podemos encontrala? Pois na Rúa da Vila número 6. Vamos, enfrente do Concello, ao lado da farmacia, enfrente do BBV. Non ten pérdida. Non ten pérdida ninguna, ademais, en frente ao Consello, bueno. Estou nun sitio, nunha esquina privilegiada, Estratégico. sí. Genial. Moitas gracias. Podenos enseñar que estás máis ou menos por aquí e o que nos podemos encontrar na tenda tamén? Sí. Bueno, non é máis, aquí non teño nin libros, nin prensa, nin revista, pero bueno, temos algo de regalo para chico, temos tamén uns monederos moi chulos, en plata tamén traballamos, que son de artesanos, son de Sonia Aves, de Ángel Porto, de Cabusa, que tamén é unha artesana, depois temos bisutería, tanto en aceiro, como tamén temos unha plata máis industrial, que non son tanto de artesanos, depois temos de vela, temos tamén cosas de nenos, temos os legos que lle encantan aos nenos, cosas de maquillaje, de pulseras que tamén as nenas gustanlle moito. Temos un poquinho de todo, libretas tamén ahora para o colegio, Sí, cosas de libros cole. de texto, temos Sí, un sí. poquinho de todo, sí. Moitas gracias, María José. Que todo vai ben. Gracias. Moitas gracias. Ojalá todo moi ben. Eso Moitas espero. gracias. Pois agora temos aquí a Salomé, que ten outro posto na feiriña e vai nos comentar un pouco a que se dedica, que ten por aquí e demais. Ola, boas. Mira, eu son do Ayuntamento de Teo, teño unha tenda de antigüedades e cousas de segunda man. Normalmente compramos a xente que vende cousas de fora. Ahora neste momentiño non, porque teño a tenda cerrada por problemas, pero normalmente compramos e despois a xente ven, compra e restaura. Nós non restauramos, solo nos dedicamos a vender. Moi ben. Pois nada, moitas gracias e pa diante con isto. E vos tamén, a seguir adiante. Moitas gracias. Niñas. Pois agora temos aquí o posto de Paula, que nos vai comentar un pouco a que se dedica, que vende e que temos por aquí. Bueno, pois nós temos roupa de todo tipo, de señora, de caballero, de neno, de nena, de recén, ambos sexos, todas as idades, desde o nacemento ata anciáns. E onde podemos encontrar a túa tenda entón, Paula? Pois na calle Capilla, número 6. Bueno, moitas gracias por atendernos e estaremos aquí na túa calle comprando ao máximo. Moitas gracias. Gracias a vos. Estamos aquí con Pedro, xa non fai falta presentación, xa se conoce a bondo. E nada, Pedro, podenos contar aquí a que te dedicas, que posto é este? Bueno, a ver, eu estou axudando a Paresa que ten aquí un local, así tipo bazar e tal, pero tamén eu o que me poña aquí na feiriña é con produtos máis ben da terra daqui de Outes, que temos como sotavento, que se fai a conserva os patés e todo, fanse aí na Ponte na Afonso, e bueno, como sabedes estes, seguramente os conosades, son Sí. bueno, do fillo de Cárnicas Pedrosa, Victorino, e máis de Abel Tomé, que é O escritor. O escritor, Sí. que eles teñen montado esta línea de produtos e véntenos máis ben, sabedes que é unha línea un pouquiño máis para
Gourmet. Gourmet para regalo e Sí. tal. Bueno, eu que estou facendo aquí, vendemos 4 cervezas, estamos pasando o tempo Os un pouquiño, contos. Tamén dando a conocer o produto da terra no que se pode. Despois hai algúns que son máis ben son todos de aquí, estes licores, estas bebidas, sangría e todo, tamén son dun chaval de aí de Noia que é o fillo de Casabotos e tal, e intentamos axudarnos entre a xente de todos. aquí. Que ben. Logo- Pois... Logo o produto local, polo que vexa. Intentamos que non dalo a conocer e que funcionemos aquí para poder subsistir, non, e despois axudar aos demais. Nada, pois Pedro, moitísimas gracias e que vaya genial hoxe. Gracias, Pedro. Gracias A ti. Vale, pois agora estamos aquí con Viri, que ten outro posto da feiriña e vai nos comentar un pouco que ten por aquí e a que se dedica. Pois eu traballo nesta mercería con miña irmán durante todo o ano. Hoxe é o día da feiriña, estamos encantadísimas de estar aquí, ver tantísima xente e disfrutar tanto deste día. Nada, hoxe foi un día genial porque vendemos moitísimo, estamos super encantadas. Chao. A xente saluda cada vez que pasa. É unha maravilla, verdad? Música e temos de todo. Non podemos pedir máis. Genial. Está claro que a feiriña é unha oportunidade única, tanto para os comercios como para a xente de fora, porque ao final tamén vin moita xente de fora. Opinas o mismo? Sí, totalmente, vamos, totalmente. A feiriña é unha oportunidade para nós, para que conozcan os negocios da serra, para que nos conozcan sobre todo, aínda que non veñan a comprar hoxe, pero polo menos para que sepan que estamos aquí, e para a xente de fora tamén, pois para que disfrute un pouco pois desto, do bonito que temos, e da xente que somos super simpáticos. Bueno, Pois, moitísimas Viri, gracias. Moitísimas gracias e que vaya genial. Gracias a vos. E nada, ahora temos aquí a Loli que nos vai comentar un pouco todo isto que vemos aquí e que nos conte un pouco a que se dedica. Mi mal, Oli, pero esta é unha maravilla, buf. A verdade é que estou flipando, porque todo a man, todo... Como se te ocorreu isto, logo? A ver, encargoumo unha persoa unha vez, si facía unha muñeca, e bueno, desde esa empecé pouco a pouco, e bueno, fume dando a coñecer, e nada, teño como hobby, disfruto moito facendo, e nada máis. Sí, sabes o que disfrutas, porque a verdade é que polo que veixo dáseche moi ben. Gústame moito isto. Bueno, que siga así, Loli, moitas gracias por atendernos e nada, a ver se consigues vender bastante e un saúdo. Gracias a vos por todo. Moitas gracias. Bueno, habrá moita xente que non a conoza, pero xa é unha bella conocida aquí do podcast porque o seu fillo foi o primeiro entrevistado, é a mamá de Santos. Aquí estamos con Chus. Bueno, Chus, non ten moita presentación porque sabes a que te dedicas, pero que tal? Como vai este negocio aquí na feiriña hoxe? Bueno, pois creo que xente hubo pola mañán, estuvo moi bo día, está moi boa tarde, xente moito de paseo, pero bueno, estamos aquí para colaborar e para que a xente nos vese. Eu, aparte de que, bueno, pois levo 35 anos ca floristería, creo que a todo o mundo me conoce, pero bueno, estamos aquí para a xente que non me conozca, pois estamos aquí para, bueno, para ser que un día distinto, un día distinto aquí en Outes, que polo menos vemos algo de xente. Vale. Que ben, Chus. Nada, para a xente que non che conoza, se podes ir onde deste a túa floristería. A ver, a miña floristería está na Rúa da Vila número 9. Son 35 anos que levo aí a pé do cañón. Bueno, espero si quero outros 2 ou 3 máis e despois me voy. Esta é unha pregunta moi importante. O teu marido, a primeira vez que che levou flores, de onde as colleu? Pois non teño nin idea porque non me acordo. Porque se non che as colleu a ti, malo, No, desde que teño floristería non me regalou flores nunca. Bueno, me tenas na casa tamén. Por eso mismo, é certo eso, sí. Faltaría. Moitas gracias, Chus. Gracias. Veña, gracias. Moito ánimo. Temos aquí a Nati, para os amigos, Natalia para o resto. Solo temos nós ese privilegio. E nada, pois como o resto vai nos comentar un pouco que hai por aquí e a que se dedica. Bueno, pois hoxe que hai por aquí a feiriña. A que me dedico? Ao que vedes. Chámaselle patchwork,
está todo feito a man. Bueno, todo neste momento, agora non. Fixemos un pouquiño de trampa, vale? Porque tiñemos pouco tempo. Pero casi todo a man. Que significa patchwork? Bueno, antiguamente eran, facíase todo isto que ves, mantas, colchas, chaquetas, todo con sobras ou restos de roupa que xa non se usa. Bueno, pasa que isto modernizouse un pouquiño e ora hai telas, as telas son bonitas, caras e bueno, como todo, exactamente, como todas as manualidades. E bueno, a min gustame moito isto porque non é só o que vedes, pero sino cando nos juntamos as compañeiras, eu chamo as nenas, as gordas, pasámoslo moi ben, rimos, bailamos, cantamos, comemos, bebemos, de vez en cando botamos así un pouquiño a tal. A lágrima. Sí, exactamente, pero traballamos duro. O sea, que aparte de ser un oficio tamén é terapia. Exactamente, terapia. Que aunque a veces cando salgo da tienda la terapia la necesito yo. Pero bueno. Falando de tenda, onde podemos encontrar esa tenda? Mira, la tienda está na Serra da Baixo, Agro das Mozas, chamase a calle de Agro das Mozas. Xusto no cruce, non? Xusto no cruce, un escaparate así. O que era enfrente do que era o videoclub. Exactamente, antiguamente, bueno, antes era unha tienda de bicicletas, un bar, e bueno, eu levo 7 anos aí, fai 7 anos que vin, 25 anos fora, e aquí estou. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias por colaborar. Pois nada, espero que isto vaya genial, que fora genial e moitísimas gracias por este honor. Moitísimas gracias a vos, encantou metervos como compañeiros. Hoxe sí, tocounos. Tocounos, verdad? Moi amable pola tua parte, deixastesnos todo canto necesitamos. Hoy por ti, mañana por mí. Exactamente. Moitísimas gracias, Nat. Temos aquí a Lúa que nos vai contar un pouco. Tamén queremos saber as respostas da chavalada, non só a xente maior. Lúa, que te parece o que montou aquí o Concello? Pues a mí pareceme que está moi ben pensado, que hai un montón de puestos, se fai que os comercios locales tamén sean máis visibles para a xente. A mí pareceme que hai moito ambiente, que está super ben para vir de tarde, en vez de todo e así. Un planazo cos conciertos e tal. Sí, ahora vai haber un DJ, dixeron, bueno. Eso que máis gusta. A ver se hai xente, porque está moi ben. E así tamén os bares desta calle que nunca pasa moita xente, a verdad, por aquí. Eso é verdad. Pois agora teñen máis xente por fin, así, non sei. É a primeira vez que ves Lúa ou non? Xa viñas outros anos? No, a verdad que é a primeira vez, dame vergonza admitilo porque son de aquí, pero nunca me cuadrou ben, pero non, vou vir máis, A partir de agora vou vir sempre. Genial, no, a ver, a nosa tamén a primeira vez de Ría máis eu aquí con noso posto. E nada, moitísimas gracias por participar e nada, espero que nos vexas pronto. Gracias, igualmente. Ahora temos aquí a Nerea que nos vai comentar un pouco sobre o seu posto e sobre o seu negocio. Que tal, Nerea? Bueno, mira, perdón. Que tal? Mira, podenos comunicar a ver a que te dedicas e a ver o que traes por aquí. Sí, eu son Nerea de Sandwells, basicamente fago pendientes con resina, e o que fago é recoller flores naturales, secuas, e despois botolle resina e fago pinzas, pendientes, colgantes, un pouco que se me vai ocurrindo. Joder, que interesante, verdad que sí, porque é todo traballado na casa, non? Sí, o sea, realmente traballo na miña habitación, sí que me planteo de ter un taller, pero realmente tampouco é algo así tan grande. Empecé un pouco porque me molaba o tema das floriñas e tal, entonces, eso, máis pa diante, igual sí que me planteo facer algo máis profesional, pero por ahora, pois, teño así a nivel local e fago un pouco no meu tempo libre cando teño tempo. Que guai, pois pareceme super guai algo así tan artístico e que sea pois feito a man. E nada, pois moitísima suerte, que os hecho genial e de aquí para diante. Moitas gracias por darnos visibilidade. A vos. Bueno, chicos, ata aquí os postos que pudemos gravar, porque hoxe a verdade é que estivemos a tope. Moitas gracias a todos polo apoio que tivemos no noso posto na feiriña. A verdade é que foi un éxito, liquidación total. Non pudemos gravar todos por eso mismo, pero daros as gracias.
Sí, moitas gracias por todo. A verdade é que, como dicía Ainhoa, foi, bueno, eu estou flipando. Acabouse todo moi rápido, as cousas que tiñamos, as tasas. Espero que subades algunha historia por aí, mencionades esas cousas todas. E nada, a verdade é que moi contento. A feiriña, dolle gracias ao Consello, un aplauso por eles, a verdade. Eu estou encantado, sinceramente. Unha pena que non tiveramos máis, porque seguro que as tasas estaban solicitadísimas, ojalá ter máis para poder dárvolas a todos e todas vós. E nada, hasta aquí, para o ano que ven vamos estar con máis cousas, con máis proxectos. Como se suele dicir, máis e mellor. Máis e mellor, e nada, hasta aquí, chicos. Hasta outra e que vaya ben todo. Moitas gracias a todos os artesanos, a todos os locales por participar, e nada. Para no máis e mellor, fálame sempre. Fálame sempre. Poderías nos enseñar o teu tatuaje? O meu tatuaje, sí. A ver. Dese. Se non, acércate. Ahora sí. Dedicado exclusivamente para nós. Ahora non, é como intermitente. Folléstelo. Pois ahora devolvemo que é meu, va.